Bueno, xa estamos aquí no Sacho Dixing. Benvido, Pedro Tui. Graciñas. Para os que estades manejando redes, gran fotógrafo, e acabo de descubrir que tamén community manager, porque realmente eu tampouco conocía moito máis alá do que falamos por Instagram. Creo que nos víramos unha vez así unha cousa rápido. Correcto. Pero bueno, eu sigo o teu traballo fai moito, evidentemente o teu nombre nas redes marca o teu espacio vital e bueno, faz un traballo espectacular con dron, fotografía. Eu teño, de feito, hai un sitio que sacou tamén unha amiga miña e creo que a primeira vez que vira esa foto era túa. Pero non sei onde é, nunca o atopei, creo que é na provincia de Pontevedra e é un muiño que ten unha roda moi grandísima. Sí, xa se que dices. Non sei onde é. Un aserradero, sí, é un aserradero que queda pola zona de Covelo. De Covelo. Pois pues quédame, se tes a ubicación asma de mandar, porque ese sitio é moi fotogénico, pero independientemente deso, nós non vamos solo aos sitios para sacar a foto no Insta, senón, a ver, evidentemente, por exemplo, ahora estamos facendo un traballo para a Diputación de Coruña para descubrir Ferrolterra, e claro, aí vamos moi a saco a conocer as cousas, claro, non? A marcalas no mapa e tal. Entonces pues, facemos uns vídeos despois e tal, entonces méteste moito máis a fondo que nunha visita de particular, sabes? Claro. Pero a min eso me encanta, o sea, Turbegal nunca pretendeu ser o que é, pero si o gen de Turbegal era ese. Porque eu traballaba no reciclaxe o vidrio e eu azúcar. Aquí, como na casa xa ves o bote de toda a live e bueno, eso, que eu recollía o vidrio daquela e claro, eu por exemplo ahora no tal como traballo pois eu vou ao concello e listo, pero daquela eu recorría todos os puntos onde había contenedores e a veces veía sitios espectaculares e bueno, quería un pouco, ti pensa que en 2011 non había visibilidade de Galicia que hai agora. Non había. Había estaba sin explotar. A red, o sea, os medios tradicionais e punto. E desde Galicia para el mundo, que era un programa que tamén empezou na gallega dando forte, non? Dando forte e amosando un pouco que a nosa comunidade, que hasta entón... E de feito nós, pois eso, pretendíamos enseñar o que nós denominamos a Galicia escondida, non? Esa Galicia que eu creo que é a que a xente ama e a xente fai que volva, e entendendo non só o paisaxe, sino a paisaxe, a gastronomía, a súa xentes, a súa... A ver, non temos o exemplo reciente de David. David era para facer unha tangente e, bueno, pasei por Galicia. Pero ao final fixo as rías todas. Claro, fixo máis kilómetros en Galicia que cruzando todo Portugal. E ao final xa me dixo outro día, vou volver. David, un saludiño. Un saludo, David. A ver cando volves. E para os que non o sepades, David pois é un chaval de Salou que está facendo o camiño, o sea, o camiño. Está facendo o seu propio camiño. A Península Ibérica andando. Está facendo toda a Península Ibérica e bien, onte que iba por Cádiz, me parece xa. Iba por Cádiz ou pasando Cádiz. Estaba polo menos o último vídeo que lle vi. Onde son os monos, Sí, bueno, en Gibraltar. Sí, estaba nesa zona, sí, xa estaba saindo de aí. E está facendo a costa toda e de feito, si nos gustou moito e o apoiamos desde o minuto 1 que entrou en Galicia, porque nós lle dixemos que nos gustaba o que estaba facendo e foi porque se paraba moito, sabes? O sea, non lle importaba decir isto quédame 1 kilómetro ou 3 kilómetros, me cago en diola, xa levo andado 30 e no, el o facía, sabes? Porque eu unha vez, cando estaba por Todosón, dixen, mira, cádrache na beira, baixa ao Castro, pero que non só baixou ao Castro, que é unha subida e unha baixada. Sí, importante, si coñeces a zona. Claro, si ti vas en coche, baixas, subes, tómalo café, basta como os dios, non? Pero se levas 20 kilómetros non levas tal, pero é que non só fixo eso, fixo a Ponte de Xuño, que eu ainda nunca fun. Eu fun, moi bonita, me encanta esa ponte. Pero me refiero que
se empapaba, se quixo empapar moito e eu creo que fixo unha mención especial con Galicia, porque sí, eu creo que con Galicia... o outro é tamén De feito, eu creo que el tamén o sabe, moitos dos seus seguidores, non, David, eu creo que son todos aquí de, bueno, todos, moitos que son de Galicia. Sí. Porque tamén el, creo que saliu de aquí encantado, xa non só pola gastronomía, sino pola xente, bueno, xa se miraba que nas publicacións que facía, en todas as stories, sí. Moita xente de Galicia, estivemos aí detrás, estivemos apoiando. Hubo un momento que os saturamos, tamén che dixo. Home, acabaría un pouco hasta o carallo dos gallegos, porque tamén hai que recoñecer que non somos moi intensos. Non é que seamos o gallego é como é, non? Pero bueno, decepcionoume no sentido que quixera cruzar pola Guardia. Xa, mira, eu dixenlle, David, mira que che dixen, que viñera hasta Tui, dixen, David, tens que vir hasta Tui, a ponte internacional, te dá que cruzar. Hasta Tui, porque xa casi se me escapaba, o sea, me cago en diola que tú vas... Ti, non? Veu hasta Tui, porque xa, xusto na Guardia fixo uns días de descanso, funo buscar a casa, estuvo aquí, levámolo ao centro de Tui, levámola a Vilanova de Cerveira, home, non te perdas isto. Claro. Sabes? Eu coñecino... Era unha das 7 ciudades importantes de Galicia. Sigue sendo a nivel nombre, pero pouco máis, reconocio. Eu sei que che bueno, os de Tui somos moi de Tui, eu sei que recoñecelo. É así. Iso hai que recoñecelo. Nós somos moi donoso, moi. Bueno, pois nada, xa ves aquí, un furancho, hoxe café, unhas pastitas. É como Dios. É quen cree máis. E a disfrutalo. Isto é unha conversa de furancho. Isto é, como vos dixo sempre, de con quen tomarías un café, con quen tomarías unha cerveza, non? Pois eu hai moita xente como a ti que no día a día pois non vexo, ou o mellor non vos vexo casi nunca, ou os vexo moito, pero non temos ese tempo de parar, claro. Non? Entonces, bueno, me encanta conocerte, porque eu isto fago egoístamente pa min, pero poño o teléfono a gravar. E a xente que quera coñecerte, que te sigue e saber un pouco máis de ti, porque eres desos influencers... Bueno, influencer eu creo que xa queda máis grande, o de influencer, pero bueno, outro día fixestes aí unha promo de Martín Codas que estaba eso maravilla. Bueno, pero que Martín Codas sempre todo o que fai é unha maravilla, tamén. Aí a verdad que é unha... A parte son da terra, sí. Non? En Galicia, xa non é que só o viño que sea bo, que nos guste, senón que tamén é como que é un pouco de estandarte do que é a cultura gallega, sí, porque aparte xa levan o nombre de un trovador gallego, non? Vamos. Entonces, eu de feito, eu agora no Nadal, eu todas as comidas, cenas, as fago con alma atlántica rosa. Eu todo, non é que tome agua, tome refresco, non. Eu toda a comida, para min o espumoso é un digestivo espectacular. Sí, que moitas veces tamén estamos acostumados a tomar o espumoso simplemente cando hai que celebrar algo, sí. E sin embargo o espumoso de poderlo tomar en calquer outro momento, eu tiña, ¿no? Así que empezaron a salir os espumosos galegos, que, bueno, por certo, ao mellor, seguro que cando se emite isto, xa pasou a festa do espumoso. Este ano xa non vola podemos promocionar e ao mellor non fochedes, pero é aquí en Salvaterra. Este ano é agora, sí, este fin de semana. Sí. Pois eso, que para min desde que empezou o espumoso en Galicia e que empezou a tal, eu sempre quixen facer unha iniciativa de que nos xuntáramos virtualmente celebrando cun galego, o sea, celebrando cun espumoso galego, non? E bueno, teño sacado varias fotos durante varios anos coa botella, para que se vira que era gallego, non só a Alma Atlántica, sino outros que teño ahora cada vez hai máis bodegas. Pero para min, eu non controlo. E a min sempre me dixeron que nos viños eu probara e tiña que saber que era o que máis me gustaba. E a min nos espumosos eu non atopei por ahora, e non o blanco, o rosado. Non atopei hasta ahora nada como Alma Atlántico rosado. Ajá. Entonces, teño probado Roandi, teño probado moitos e son moi buenos, pero é o paladar de cada un. Entonces, claro. Eu celebro todas as festas, compramos unha caixinha e celebro todas as comidas, eu como toda a comida co Alma Atlántica rosado. Bueno, falemos un pouco de ti. Non o sabía, community manager, algunha cuenta na que poidamos saber que estás detrás ou é todo secreto? Bueno, a ver, eu, sí que me dedico, ahora mismo estou me dedicando ao que son as redes sociais, estou levando varios perfiles,
Levo restaurante, algún restaurante estou levando algún perfil político. Bueno, se queres facerlle publicidade, faillo. O restaurante Bartolo de Tui, como non. A verdad que é un restaurante que traballa moi ben. Estou moi contento por que eles conten comigo para que sea o seu creador de contido, non? E a verdade é que eu estou maravillado sempre que vou por ali. Ángel tamén, que é o chef e o dueño quen leva o restaurante, vamos, é unha persona espectacular. E que todo o que fai notase cando, sabes, cando alguén fai as cousas con cariño, que che salen de forma natural, pois ese Ángel, e notase, pois habrá que probar. Tens que probar, aparte as carnes, se che gusta comer carne rico. Gústame comer calquer cousa. A min tamén solo me pasar bastante, inda que me ves delgadiño, pero eu son de bo dente. Pero sí, a verdade, o restaurante Bartolo é unha pasada, e desde fai uns días a que estamos en Tui, que son de Tui, e que para min Tui é un... Vamos, non che podo falar mal de Tui. Tamén estou levando a conta de turismo do Concello de Tui desde fai pouquiño, desde fai aproximadamente un mes. E nada, joder, que ao final temos no noso Concello, temos aquí un montón de lugares que podemos dar a coñecer. E dices ti, non, a catedral, o casco vello, está claro que iso é espectacular, pero que pasa do rural? Que pasa co rural? Ese é o Tui escondido, non? Ese é o Tui escondido que falta por ver. É que iso é o que falta, porque a catedral todo o mundo, moita xente sabe que a catedral... A festa dos 800 anos... Pero sí, está claro que é un buque insignia de Tui, pero é que hai tantos lugares, que en Galicia temos tantos sitios, xa non só en Tui, pero en Galicia temos tantos sitios, pero sitios que son completamente descoñecidos, sitios que están... pero que son a esencia de Galicia. É que isto, así como empezou Pedro Tui, a verdad. Empezou por iso, por esa inquedanza, non? De coller ir a algún lugar e decir, ostras, é que temos isto aquí, e eu non o coñecía, iso nunca mirei unha foto disto. E a raíz de aí, de querer enseñar Galicia... Eso empezou con nós, pero... Así me empezou a min, a min naceu así. Eu fui un José Turbegal, en vez de José Tui, un José Turbegal. Vamos a abrir un pouco o melón dos community managers. Community manager non é o que leva as redes. É un profesional que ten que cubrir moitos máis aspectos. Non é teño unha encargada, teño unha camarera que sabe que andan, que ten o seu perfil personal de Tui, o sea, perdón, o seu perfil personal en Instagram, en tal, e lle di o jefe, bueno, ti xa que sabes andar neso, faime tal. Sí, ese é un problema, José. Que temos que porque despois falamos do tema formación, pero que temos que teñen que ver os clientes para darse conta de que podes ter un escaparate moi bonito. Aí deches, pero o sea, depende do escaparate que teñas, a xente vai entrar máis ou entrar menos. Entonces, a xente ten que darse conta. Eu xe lle digo, ou atende a ben, ou non as teñas. Porque se tens un escaparate feo, perdes. E canta xente hai cada vez máis, pero eu xa che falo dunha amiga que fixo varios camiños, que é de Arizona, que é parte do equipo Turbegal, e non concibe, e eu a día de hoxe tampouco concibo, eu xa non o concebía, pero esa cultura ainda non a temos, de que ti tes un bar, e eu che pida cita para comer por Instagram. E que me atendas, e que me contestes, ou que teña unha duda sobre o menú, mira, tedes algo sin gluten, algo tal. Eso hai que estar aí. A relación co cliente é moi importante. Entonces, cando se darán conta de que ese é o seu escaparate ao mundo? É que é así. Que falta? A palabra que ti dixéchela perfecta é escaparate. Claro. As redes sociais para unha empresa, as redes sociais, o sea, unha empresa non vive de likes. Unha empresa, pois, por exemplo, un restaurante non vive de cantos likes, de cantos seguidores, iso non lle reporta, non? O que lle reporta realmente é que la quera mostrar, o que bueno, pois hai varios tipos de publicacións, non? Hai publicacións, podémoslas facer de tres tipos, de tres maneiras. Unha que son, depois, diferentes tipos de publicacións, pero refírome
en rasgos xerais poden ser, pois ao mellor, unhas publicacións que facemos para nós, para o restaurante, por exemplo, pois quero subir a carta, pois ese para o restaurante, é unha publicación. Que é unha publicación vistosa e tal? Pois non, porque é unha publicación dunha carta, tampouco é unha publicación espectacular, pero é unha publicación por restaurante. Pero ti podes deixar un destacados co que é a carta, co que é os horarios, con que eu tuve en un bar durante un tempo e eu tiña uns destacados con eso, outra con eventos e outra con platos. Pois iso é unha das publicacións, as publicacións que podes facer ao restaurante para sí mismo. Logo tes as publicacións que esas teñen que ser o maior número delas, a maior porcentaxe de publicacións, que son as que fas pos teus clientes. E logo ten que haber outro pequeno porcentaxe tamén que son as que fas para a túa competencia. Entón, neses tres vaste partindo, non? Sempre tes que ter máis ou menos así un equilibrio. Falando de restaurante, pero a calquer tipo de empresa, sí, cualquier tipo de empresa. Que pasa? Que un restaurante... Eu e ti, bueno, eu non vivo de Instagram ni nada, eu polo que moita xente dime, non, por Pedro, tú e por subir este vídeo tes 200.000 visitas, canto cobras? Cero patatero, eu non cobro nada. Eu si cobro mellor, subín un vídeo que foi moi ben da Navidade de Vigo, pois bueno, tiven a sorte de estar ali ao pé do árbol mentras encenderon as luces. Xa está, pero non cobrei nada, non? Estás porque eres invitado e eu tamén me sinto orgulloso, por que non? Non? Sinto-me orgulloso de que, carallo, contaron conmigo, non? E bueno, vas a promocionar a Navidade a Vigo? Bueno, pois sí, porque tamén me parece que é algo diferente, non? Algo que temos en Galicia que non o ten en ningún outro lugar. Vale que haya moitas Navidades, pero a de Vigo é a de Vigo. Sí, pero me refiro, eu así como busco a Galicia escondida, intento salir deses clichés, non? Eu non che dixo que non saco fotos da catedral, nin da playa da Lanzada, nin da playa das catedrais. Eu últimamente intento compaginar un pouco iso. Pero é o que menos, entendes? Xa. Porque se supón que demos outro... Claro, entonces, eso xa está sobresaturado. Evidentemente, algunha vez teño ido, teño sacado algunhas fotos, para min ao mellor ir 2 días antes de que apaguen as luces, sabes? Porque é cando xa a xente xa está aburrida, xa está tal. Porque ir a sitios de están saturados non me mola. Pero creo que hai moita falta de información en outros. Por exemplo, agora o está petando, pero é unha Navidad totalmente diferente e é outro concepto, que é a de Allariz. Allariz. Pero bueno, Allariz xa levanos tamén dando fuerte. Bueno, pues con seus poblados eses nevados. Está moi ben. O que están facendo as aldeas de Nadal de... Bueno, pasado este ben Allariz e tamén publiquei Lalín, ou, por exemplo, unha iniciativa popular que creo que o Concello casi nin toca, que son en Noalla, nas aldeas... En Paredes, coñeces Paredes? Portugal. Ponte Sampaio. En Paredes é unha parroquia pequena en Ponte Sampaio, que queda prácticamente ao lado da Nacional 550, camiño Pontevedra, según pasas Arcade. Tamén teñen un decorado que fan os veciños, iniciativa veciñal, pero que dentro dos seus medios é espectacular como preparan. Tens aquí unha casa aí xunto aos maristas, tamén, a factura, Dios mío, pero se lle mola, que faja o que lle queira, e nós disfrutamos, pero me refiero a eso, non creo que non podemos ir que todo o mundo ese fin de semana fala das luces de Vigo, ou durante un mes e pico fala das luces de Vigo. Creo que temos unha responsabilidade, sabes, desde a miña parte, o sea, non podo dicir o que tens que facer ti, pero eu creo que teño unha responsabilidade de amosar outras cousas. Porque vamos ao mismo, todo o mundo conoce a Catedral de Tui. Correcto. E eu sempre tiro máis así por esas temas, é verdad. E entonces, bueno, sí, se fala, se comenta, si nos contratan, evidentemente, vamos eu sí, claro. pero non é tanto polo interés de que nos contraten. Para min é un concepto que é moi válido, eu nunca botarei pedras que si gasta, non sei, no, canto recupera. Sí, está claro. Canto gasta estratégicamente está moi ben montado, José, está moi ben montado. Un país montando unhas olimpiadas ou montando, sabes? Pero ten retorno. Canto volve? Ten retorno. Sabes? Porque casi hoxe en día a época fuerte de comercio de Vigo, comercio, hostelería e tal, é o Nadal, non o resto do ano. É verdad. Entonces, eso está moi ben. E aparte está conseguindo, pois eso, repercusión e, bueno, aí atrás, pois fixemos a tortilla máis grande do mundo, alá en Lalín, en Melide, perdón, e en Vigo fixeron a máis grande.
de Vigo. Sabes? Os mesmos. E Abel, claro, el ten o seu cliché marcado. E é a tortilla máis grande de Vigo ou da provincia, sabes? Porque a outra tiña 6 metros e esta tiña 2. Entonces, está moi ben. Eu non son... Ao final, eso é marketing e teñen o concepto moi claro. Hai cousas que ao mellor ti ou eu os faríamos de outra maneira, sí, pero bueno, non somos quen para xulgar pode gustarnos ou non gustarnos. A min gústame, pero non vou todos os anos, sabes? Igual que non vou todos os anos, non sei, a festa lanzada, por exemplo, sabes? Unha por traballo, porque estou noutro lado, ou porque quero ver máis cousas, entendes? De feito, este último ano e non sei este vindeiro, pois xa non nos están contratando da Diputación de Ourense polo tema dos entroidos. E hai moitos máis entroidos para ver. E de feito, eu cando vou a Ourense, procuro non ir ao Triángulo Máxico. Si, es que para min hai un para min hai Viana do Bolo tamén ten bo entroido. Si, eu vou moito a Viana e a Vilariño, Maceda, pero de Laza quizáis é o máis famoso, Cualedro, O de Laza, Laza, Verín e Xinzo. Somos máis. E os teño vivido e teño grandes amigos nos tres. O sea, eu vou ali e vou con colegas, sabes? Non vou a entroido onde non conozco ni me conocen. Eu vou ali e estou como na casa. Pero claro, pasa o mismo que as luces de Vigo, que a Playa Lanzada ou tal, temos moitas máis playas que a Playa Lanzada, entonces será por playas de Galicia. Nós queremos, pois eso, amosar cousas diferentes e, por exemplo, ano pasado estuve no entroido de Vila de Cruces, no entroido que, bueno, máis é un carnaval que o de Negreira. Me encanta o que fan en Salceda porque conviven moi ben o entroido tradicional que están aí na feira intentando sacar pa diante coa pelea esa entre Castro Barreiro tal, e co propio desfile, porque falaba aí atrás, non? De que parece que ten como un caché o entroido tradicional. Bueno, depende o que entendas por tradicional. Digamos que é un entroido histórico en Galicia, sí, os de Ourense. E hai en Pontevedra, que eu creo, xa lle invito á Deputación, tanto a de Pontevedra como a de Lugo, como a de Coruña. Mensaxe. Sí, no, sempre os invito personalmente, non, con eso non, que me parece moi difícil que así como hai entroido se conservou máis en Ourense, sí. Aquí se prostitueu máis e se foi máis cara ao carnaval, pero na montaña de Lugo ten que haber entroido. Pero hai que traballalo, hai que buscalo, hai que... Entendes? E hai algunhas zonas en Coruña que están recuperando ese entroido, Vilaboa, maravilla, en Salceda, maravilla, pero tradicional, a mí esa palabra pareceme... depende a vista que lle des, porque a min falábame en Salceda de que, claro, alguén que veu de Brasil empezou a fomentar o entroido tipo carnaval. Fai 40 anos, entonces se ti tes 40, 50 ou menos, é un entroido tradicional para ti, porque é un entroido que conoces. Claro. Entonces, hasta que punto ese non é tradición? Para ti é tradición. Claro. Si me dis histórico, vale. Centenario, vale. Sí, bueno. Xa é o outro, xa é coas máscaras, non? Diferentes tipos de máscaras, todos teñen un fío común e de feito o que máis mola é que ti ves entroidos tradicionales da zona de León, da zona de Portugal, e as máscaras non diverxen tanto, porque ao final fai 100 anos ou fai 200 non tiñan os miles tipos de tela que temos agora, non tiñan esa facilidade para facer os colores, entonces utilizaban o que tiñan na casa. E bueno, tamén que a cultura fora durante moitos anos fose a mesma, tamén iso tamén influenciou. Entonces, bueno, continuamos co tema do que formación tes ti para o tema de... Pois mira, o de Community Manager tocoume un pouco de rebote, a verdade. Porque eu empecé con Pedro Tui, empecé a levar o meu perfil e, bueno, dinme conta de que non o facía mal.
Tens afición á fotografía. Teño certos, claro. Eu empecé sendo autodidata de fotografía. Mira, vouche contar. A eso viñamos, porque me cago en Dios. Porque é super curioso. Pero come algo. Espera, que eu toxe unhas galletiñas tamén. Por riba, traelas, pero a jarda, non? Por si mas comías. Por si mas comías. Toxe unhas galletiñas tamén. Aquí de produto local, non? Produto local, sí. Estas son nunha pastelería que temos en Tui. Que produto local así resaltarías aquí en Tui? Aquí en Tui? Mira, como producto local que son super conocidos. Dulce e salado. Dulce, temos unhas monxiñas encerradas no convento que fan uns peixiños. Pobriñas monxiñas, están ali encerradas. Pero son voluntarias, Non están... Están as da hora de Ourense cos panetones que non dan feito. É verdad, mirei esa noticia pola mañá. Mirei esa noticia pola mañá. Pois temos aí unhas monxiñas que fan uns peixiños. Pero déxame mirar. 24 minutos, mima. Ahora xa estás en YouTube. O de Instagram cortámoslo fai un rato, porque son 20 minutos, non sei por que modificaron a aplicación. O sea, suben o tempo dos stories e restan o dos reels. É verdad. Non hai que non entenda. Bueno, pois ahora xa estamos en YouTube. Os de Instagram xa marcharon. Como vedes a conversación xa se me pasou o tempo volado. A mí tamén, me vin un reloj aquí ben grande, é que unha alarma. Apagouse a pantalla. No, porque queda non é mala idea, pero que vibre solo, a mellor. Bueno, pois nada, pois aí entón unhas monxiñas que fan uns dulces que son uns peixiños de almendra, que teñen unha fórmula secreta. Bueno, sempre. Solo fan elas. Sempre. Pero levanos facendo en Tui desde fai séculos, Ca mesma receta. Con ovos que son delas, son un espectáculo. Eses peixiños en Tui... Buscarei. É tradición. Iso é como... É intrínseco a cidade xa. Pois moi mal que non truxaras. Xa, o que pasa é que había que ir a buscarlos alá, sabes? Bueno, pero irei a conseguireinas e sacarei unha foto, un vídeo e te nombrarei. O que che decía, formación túa, e despois vamos a falar da formación tanto... claro, a ver, ti tes un bar e que a mellor non tes ni información. Pero se ti vas á escola de hostelería, eu creo que aí debían darche algo de formación ao respecto. Polo menos que sepas que é bo, que é o teu escaparate e que podes ter... de canto as redes sociais dices ti, non? Sí, podes ter o comunicación en general, non redes sociais. Ti podes ter un perfil... O sea, non hai por que facer unhas fotazas, uns vídeos, No, ti podes ter un perfil moi básico, de calidad, pero moi básico. Simplemente fotos, como se fora unha web. Fotos e atender aos mensajes. Pero ti non tes por que dicir, pois non vou invertir, contrato a un fotógrafo, que me faga unhas fotos un vídeo e queda aí estático. Eu non teño ese contacto, o sea, non hai ese feedback, pero polo menos si vou ter unhas imaxes de calidad que me dixan o que tes. Pero non publicar, como quen di, nada. Pero si estar moi atento dos mensajes. Eso sí, que ao mellor non publiques seguido non quere dicir que non teñas que estar moi atento aos mensajes. Depois podes ter un perfil que crees cousas, nas que incluso dijas recetas e tal, ou ter un perfil moi impresionante a nivel vídeos e foto. O sea, non todos teñen por que ter un mega perfil como son Bagua de Ourense ou como son tal, que están aí todo seguido e receta e isto e aquelo. No, pode ser un perfil, o que eu lle chamo, estático. Ti faz un gran contenido e o deixas. Xa tes todo o contenido. Se de repente hai un plato novo, o pos. Pero se ti xa tes toda a carta reflejada, os horarios, o sea, a carta en fotos, a carta en papel, os horarios, tal, tes todo a información. Non hai máis. Pero tamén che digo unha cousa, é importante tamén, non ademais que teñas o mellor, imagínate, pois que tes o teu feed, non, de Instagram, con todas as fotos, con platos chulos, perfecto. Pero iso non che dice que non teñas que seguir publicando. Por qué? Porque se eu uso un usuario normal que accedo a ese restaurante, a ese bar, o que sexa, e miro que última publicación no 21, digo, hostias, este va a seguir aberto, como en plan de, xa teñen desatendidas as redes sociais, me parece, non? Ten isto ben e tal, desatendido é se non contestaras o mensaje. Xa, pero a min me dá esa sensación de abandono, de que, mira, xa pasaron disto. Vale, que non é o seu traballo.
ou podelo co kit digital, por exemplo, tamén as empresas podían contratar a xentes digitalizadores para levar as redes sociais. O que digital sería un melón moi grande para abrir, Non vamos a abrir. Pero bueno, había empresas que contrataban durante 8 meses, non? Redes sociais, pois redes sociais 8 meses. E que pasa despois dos 8 meses? Parecía que a empresa ou fechara ou que desaparecera. No, pero bueno, tú podes deixar un mensaje. Non estamos pechados. Esta información que necesitades, porque hai moita xente que ao mellor non quere vídeos de recetas, quere ver o básico, quere ver a carta, quere ver o horario, e se lle pos 4 fotos e 4 vídeos dos platos, lle chega. Pero se non te moves, tampouco non bueno, pero eso sí, en Instagram. Pero eso sí, non te mostra. Eu pondría, pois, por exemplo, mira, este é o noso a nosa carta de presentación. Se queredes algo, contactádenos. O bar, mentras este o perfil aberto, está o bar funcionando. E eso sí, moi atento, porque hai xente que está todos os días subindo vídeos, manda un mensaje e non che contesta. E para min é máis importante eso. Si, a relación co cliente é moi importante. Ao final é o primeiro ou o segundo contacto que tes co cliente. Claro, é que, por exemplo, mira... E as primeiras impresións xa sabes que son fundamentais. E agora vou falando da formación, vou a donde estás agora, no tema do Concello. Canta xente, porque eu conozco moitos que levan as redes sociales dun Concello e non son o de turismo. Eu non levas do Concello, eu levas solo as de turismo, No, pero me refiero. O Concello hai outra xente que está moi capacitada, que é moi boa levando. Concellos pequenos. E o de turismo non leva as redes. Quen leva as redes, o mellor é un que está na biblioteca, que lle gusta. Suele facelo tamén, sí, suele pasar. Ou, por exemplo, outro sitio que está nunha aula que dá formación para maiores. Entón, son esas personas que levan... E eu sorprendido, pero non é eso de turismo. No, pero bueno, como me gusta e tal. Entonces, hombre, eu creo que é moi importante, eu entendo que ao mellor son xente máis maior e non só sabe facer notas de prensa, porque entende que é o suficiente, pero é moi importante que esta xente nova que fai turismo teña en marketing e en redes sociales un amplio conocimiento. Sí, ao final é o que che iba a explicar eu. Ao final, iso nace un pouco tamén a veces da experiencia, non? Eu empecé, igual que ti empezarías desde nos teus inicios, pois promocionándote ou facendo o que che gustaba, e a partir de aí, pois aprendeches a ver como cal é a mellor maneira de comunicar, e sobre todo no meu caso, que por eu empecé pola fotografía, foi o que primeiro me din conta que era unha das cousas das que carecía, que era calidad fotográfica, arrido un viaxe a Estados Unidos, por certo. Cheguei a Estados Unidos, sitios, bueno, xa te podes imaginar, de película, non? Gran Cañón del Colorado, estuve en Yosemite, estuve por California, oye, sitios de película. E cheguei a casa e dixen, e estas fotos, tío, de mierda, falando mal. O sea, aí dinme conta que en plan de, é que non tienen idea. E empecé de maneira autodidacta a aprender a sacar fotografía. A ir a sitios, e depois a compaxinalo, a ir a sitios ca fotografía. E como se fan as cousas? Prueba e error, José. E ao final fui mellorando a miña calidade. E dinme conta tamén porque ti pensabas, non, é que non teño un bo equipo. Non ten tanto que ver o equipo como ten que ver, como, é o que dicen moitas veces, non é a flecha, é o indio, non? Non ten tanto que ver o equipo... É a vista do fotógrafo. Sí, a vista que tamén lle dediques tempo e que ti teñas o mellor ao final tamén bo gusto, porque o mellor para ti, eu miro fotos de fai hai moitos anos, de fai 5 anos ou así, digo, joder, menudo truño, non? Falando mal e claro, menudo truño, non é unha foto da que eu naquele momento sei que me gustaba, pero ahora vexo e digo, joder... É que mira... E iso todo vai, sabes como se fai? Pois facendo, non? Ti sabes o tempo que eu tardei, porque eu quería algo versátil. Ti sabes o tempo que eu tardei en decidir e despois a forrar e comprar a cámara que eu quería. E ti sabes que non saquei nin 100 fotos con ela. Non sacaba o que eu quería. A cámara non sacaba o que eu quería. Pero nin esa, nin unha Nikon de la hostia, nin unha Canon de la hostia. Entón dixen, hasta que faja unha cámara que teña software de Android... Ahora con IA, lo mellor... Bueno, pero ten que haber unha cámara que combine, porque fixeron unha vez unha cámara e non cheguei a comprar. E che conto por qué. Porque no seu momento Samsung sacou unha cámara que era un móvil que era cámara. Acórdame diso. Bueno, pois eu aí super envenenado, non sei que, e ao final non comprei. Por qué?
Porque ese modelo, non sei se era o S4, por poñerlle un exemplo, tiña unha cámara de la Virgen, pero para que a pasta non subira moito de precio do S4 normal, racanearonlle no hardware, o sea, o procesador, a memoria RAM, claro, o móvil como móvil, non era o S4 cunha boa cámara, porque o mellor duplicaría o precio. Claro, era unha cámara con algo menos dun S4. Puxéronlle un software, entonces dixen, non. Entón, hasta que hai unha cámara que faja o que fai o meu móvil, non compro unha cámara. Non sei por qué, porque ao final o 90% acabamos pasando a mazá, inda que seamos totalmente reacios. Eu teño tamén. Pero non porque eu sea fan de Apple, non porque sea eu fan de Apple, sino porque che dá outra vistosidade. De feito, unha vez fixéramos un exemplo. Eu sacara unha foto co Apple, e a pasara por mail para que non perdera calidad a un compañeiro que tiña Android, subimos os dous a foto a Instagram e a vistosidade non era a mesma. Eu creo que Instagram prioriza un pouco máis sobre iPhone que sobre outro tipo de fotos. Pero sabes por qué? Porque Instagram, cando naceu, solo se podía utilizar en Apple. Entonces eu creo que os de Apple dixeron... Sí, non podías ter Instagram se non tiñas un Apple. Pero moi ao principio, varios anos, ou cando empezou. Pero o mellor foron 5 anos. O sea, o global non tuvemos Instagram hasta que Apple lle dixo, bueno, veña, ábrelle pos pobres. Ábrello has pos pobres. Pero esto e isto, papá. Entonces, unha, non luce o mismo. Outra, teis menos alcance. Antes notabase máis. A simbiosis de Apple axuda moito ao noso traballo, nos quita moita cousa. Eu tamén a teño. Eu agora xa non, porque eu vou moi ao básico. Eu empecé a usar TikTok non para publicar, sino para facer os vídeos coa aplicación de TikTok. E agora xa os fago con edits, o sea que... Eu tamén. E me gusta moito, Eu tiro máis por CapCut, non? O sea, en vez de memes profesional, dame outras opcións. Pero edits para Instagram, pois uso bastante. A ver, para facer reels, porque claro, eu non me dedico solo a isto. Entón non me dá la vida. E eu busco as ferramentas fáciles, rápidas e non sei que. Entonces, cando eu tuve o primeiro Apple, que era o 6, eu comprei o 6 cando xei o 8, o sea... simplemente cambiar a Apple e simplemente empezar coa aplicación básica que trae o iMovie, xa os meus vídeos cambiaron un 100%. Eu casi antes non facía vídeos e a raíz deso diste, joder, pues é fácil. E agora con edits estou super emocionado, porque antes eu iba á plantilla, eu buscaba unha plantilla, pasaba unha chea de tempo buscando plantillas, buscaba unha plantilla e meter fotos, pum, e xa estaba feito. Porque che digo eso, non é por falta de interés, por falta de gusto, por falta de profesionalidade. É que, como non me dá la vida, si pudera vivir ao 100% desto, entonces sí, buscaba ferramentas pro e dedicaba as 12 horas que dedico ao traballo, dedicabas a isto. Pero... Sí, eu tampouco vivo do eu apreto máis cando me pagan por un traballo, aí sí. Claro. Aí fajo o que faga falta, entendes? Pero cando é vídeos de todos os días, o máis fácil e o máis rápido. E Apple nos facilita. Non estou facendo publicidade de Apple porque non son nada pro Apple, De feito, estou valorando, porque eu cando tiña Android, os últimos Android que tuven, eran os de Google, os Nexus, que se chamaban, os Nexus que se chamaban daquela. Tuven o 5 e o 6. E de repente empezaron a subir tanto que porque eles pretendían de decir, se alguén compra un Nexus que non sea por pasta. O sea, que quere un Apple e como non lle dá a comprar un Nexus. Queremos que si o fan, que fan porque sean fan nosos. E entonces dixen, pues métome un Apple. Para ese precio non, por pouco máis teño un Apple. E de feito o que che digo, non comprei o Apple último, comprei o mellor un ou dous por debaixo. Eu empecé no 13. Eu empecé no 6. É o básico, O sea, o básico, me refiro, non era o 13 Pro Max ni nada. O meu era... Non era o 13, normal, pum. O último que tuve antes que este era o 13 Pro.
e tuve un accidente e rompeu. Pero eu estaba super encantado con el. E se comprei o 15 Pro Max, foi porque foi a única vez, porque agora xa no 16 e no 17 non pasa, solo foi no 15, no que a cámara non era a mesma no Pro que no Pro Max. O Pro RAW e tal, non? No, por un rollo de que grababas vídeos en 3D, se o puñías en horizontal, tiña, non sei se máis aumentos, tiña cousas técnicas da cámara que nunca pasou, só pasou no 15 Pro Max. Evidentemente me gusta máis grande, pero se hai moita diferencia de precio, co Pro xa me vale, o que quero é a maquinaria. O tamaño non me importa tanto. Que pasa? Que, claro, o tamaño en certa maneira sí me afecta porque eu non fago nada na tablet, non fago nada no ordenador, todo sale do meu móvil. Entonces, home, hai cousas que axuda a que sea un pouquiño máis grande. O meu teno moito con a cámara, o sea, eu teño tamén un iPhone, pero ao final, moito do contido que subo non é contido que fago co iPhone, ao final teño unha cámara, non? Unha cámara profesional, o que subo de fotografía, o 99% de cámara. E o CapCut utilízalo no ordenador. E o CapCut na tablet, teño un iPad tamén, utilizo máis no iPad. Pasas da cámara ao iPad? Sí. Outra veces non tamén... sei por que era o inicio desta historia. Tampouco non sei por que nunca sacou cámaras a Apple. É unha duda que... Sabes o que lle miro eu? Porque así como teñen o iPod... Sí, pero bueno, o iPod ahora tampouco non o teñen xa. O sea, no seu día, pero ahora creo que xa non hai, non? iPod. Ou siguen comercializándose iPod? A mí non me sona de menos. Ahora mesmo non estou seguro, porque claro, a mellor xa co reloj, igual xa non che foi falta. Non che sei, pero bueno, que eu, por exemplo, se teño móvil e teño cámara, a cámara que pasa? Que máis, non, tens que levarla en riba, ten o seu peso, non é tan versátil. Eu deixei de usala. Pois a min encantame a cámara. E de feito, cando vou a facer traballos que non son para min, que son para as redes sociales de calquera empresa das que levo, vou sempre con cámara. Porque, o sea, o resultado que me dá a cámara non me dá o mellor iPhone, non me dá. O que pasa? Que tes que saber utilizar a cámara e tampouco... Non é que sei utilizar a cámara de puta madre, pero bueno, os resultados que me dan son bons, o sea, hai que sacarlle o potencial que ten a cámara, exprimirlle un pouco, porque a cámara, a calidade de imaxe, non pode competir cun móvil, non? No. Que pasa? Que un móvil é capaz de sacar fotos con menos coñecementos máis vistosas. Sí, é o que me pasaba a ten un min. tratamento de imaxe, por exemplo, o iPhone, ti vas á playa a un sol por, unha posta de sol, sacaslle cun puto móvil, e dices ti, joder, que puta foto me saliu aquí, mira que naranjas, que tonos, tal, e saca la cámara e sale pálido. Claro. Empezar a pálido todo. Sabes, de feito, outro día estábamos nun bar e xusto empezaron a facer pois o traballo de para redes, a sacar fotos a platos e tal. Eu vi as fotos que estaba sacando na cámara, mierda de fotos, unha cámara de la Virgen, objetivos, non sei que tal. Eu saco xa foto co teléfono e sale mellor. Que pasa? Que a foto en sí mesma ten tanta información pois en postproducción que en postproducción faz o que queiras. E co móvil a información é a que ves. Sí, ainda que, bueno, o iPhone ten unha opción para sacar en RAW, en xa. Pero bueno, que non ten nada que ver a calidad de imagen. Un iPhone dos últimos en RAW non ten tanta información como unha cámara mellor de fai 5 anos. O que pasa que a cámara é capaz de afinar máis. Ti decides, cando sacas a foto, ti decides o 100% donde queres por o enfoque, donde queres por que queres destacar da imagen. O sea, ti primeiro, o que fago eu, como aprendín eu, primeiro teño que mirar eu a foto antes de facela. Sí, claro. Entón, unha vez que teño a foto na miña cabeza, teño que buscar como sacala da cabeza e facela real. E así é como fago que non me salía. A min esa parte é a que non me salía, por iso ao final deixei a cámara e... Pois o máis importante tela na cabeza. Unha vez que ti tes, que xa sabes o que queres, e dices ti, eu miro isto así, é dicir, pois eu quero... Teño na imagen, como quero o resultado final, teño que mover todas as cousas físicamente para lograr ese resultado. Non sei se conoces personalmente ou en redes a Xoán Arcadovella. Ui, xóname moito. Pois o primeiro curso de fotografía que fixen eu foi con el. E el me decía, na foto ten que salir o que ti queiras. Si se pode sacar o que che estorba, sácao. E se non se pode sacar, intenta que non sea o centro da foto, o sea, que non sea o que máis se ve. Claro. E se podes despois en postproducción eliminalo, xo eliminas. Pero hai que intentar que xa na foto original non salga.
ou que salga o mínimo posible, un cable, un poste, un tal, porque claro, ti un contenedor de basura móvelo, pero un poste de luz, sabes? Entonces, bueno, pois un pouco era eso, darte, bueno, a xente que non te coñece personalmente ou que te sigue e non sabe nada de ti, pois eso, darlle esa opción, falar un pouco tanto do teu gusto e do teu traballo personal, que empezamos pois porque nos queríamos visibilizar, no teu caso máis tú e nós Galicia, e bueno, aproveitando que eres community manager, pois falar un pouco, xa non dos conocimientos técnicos ou de marketing, que cantos máis conocimientos teñas mellor. Sí, eu fixen varios cursos tamén, competencias digitais, que tamén son moi importantes para administrar para, bueno, redes e contido en general, e logo ahora que está tan de moda a IA, tamén estou facendo cursos de IA para empresas, de IA para Big Data, por exemplo, como aplicar. Nós estamos a ver si este 28, non sei se o coñeces, pero é daqui, da zona do Rosal, presentamos un noticiero que se vai chamar As Dúas en Punto, e o nombre xa vai por elas, que son as presentadoras, polas Marías de Santiago. Sí. Entonces aí habrá personaxes pois como o Sacho Selfie, que non será, aínda que sea en IA, non será persona, porque eu quero marcar un pouco esa diferencia entre o que eu son como comunicador e o que é o Sacho Selfie como personaje. Entonces o Sacho Selfie será como unha viñeta, un dibuixo, unha caricatura, e Zapatóns, que, bueno, para min foi o que un pouco foi o primeiro marketing do turismo de Galicia e do Camiño, e as Marías, e, bueno, irán aparecendo outros personaxes, iremos metendo en algún capítulo mellor que saia Rosalía, que saia Castelao, xente viva pouca. O único Sacho Selfie, e xa che dixo, non vai ser a persona, vai ser a dibuixo, non? Porque realmente para min é un personaxe. Pasa que a xente pensa que todo en Turbegal é Sacho Selfie, e queremos con isto precisamente pois dar outro enfoque, non? E bueno, pois eso, si queres así algo máis, a verdad que isto pretende ser así, pois eso, como tomar un café na casa e con teléfono grabando, pero que nin miramos para él, eu estuve moi a gusto, a verdad, todo o tempo, e nada. Algo así que queiras, bueno, falar, dar a conocer, promocionarte para o teu... Cantas redes crees que debe levar? Porque hai xente que pensa que un community manager leva 100 redes. Ben atendidas... No, moi difícil. Ben atendidas, cantas... Todo depende tamén do número de publicacións, número de seguidores, o público que vaya dirixidas, non? Depende moito, por ejemplo, non? Eu ahora mesmo levo 7. Levo 7 empresas. Cal é o... Tes como diferentes packs, non? Entendo. Non. Eu, a verdade, sempre cando falo cos clientes, pois... primeiro pregunto que é o que queren, que é o que buscan, bueno, que lles gustaría. A parte pet friendly. Podedes estar aquí se vos portades ben, Se non, pa fuera. Venga. Pois sempre... No, a fazer escándalo, no. Veña, fuera. Queren unha galleta, pero non ya das. Pois eu sempre intento buscarlle, falar co cliente e ver que o cliente pode necesitar. Primeiro que o que quere. Primeiro que o que quere, e logo, despois de estudiar, o que teñen eles, pois como teñen as súas redes, de se teñen non teñen, de como se... tamén hai empresas que non lles interesa facer o mellor máis dunha publicación a semana, non? Entón sempre lle digo, pois mira, eu no teu caso faría isto. Entón, según o que se faga, pois hai unhas tarifas ou hai outras, non? Tamén despois incluínche moitas cousas, pero non son os típicos que che di pois mira, unha publicación costa tanto, 2 publicacións costan tanto, 3 tanto, non, o sea, eu máis ben os meus servicios, por facerche isto vouche dedicar tantas horas, e aparte tes o meu compromiso de que che vou a ir, non che, por exemplo, vouche ao restaurante e non che digo, non, hoxe cobroche tanto, non, o sea, vouche ao restaurante unha vez ao mes, ou cada semana. A comer, tío, verdad? Sí, no, pero houve moito, por exemplo, nos que levo, eu sempre teño unha aplicación moi grande, non? Entón, pois eu voulle, pois unha vez ao mellor, cada 2 semanas, pois estou no restaurante, estou un par de horas, sacolle fotos, sacolle vídeos,
O sea, non escatimo en tempo, non é que che diga, non é como sesións de fotos que che van fotógrafos que che digo, no, 15 fotos, media hora, e son che 150 euros, non che fago así. Vou contigo, tamén saco fotos, non? Tamén saco fotografía. Pois se teño que facer unhas fotografías dunha comunión como xa fun, dame igual botar media hora que botar 2 horas. O que quero que o cliente salga contento, e fotos saco as que fagan falta. E logo que les entrego? As mellores. Pero non che vou entregar 15 porque che poña por contrato 15, vou che entregue, ao mellor, entrego che... E os precios como... Non che digo, andan? tantas fotos, tal. Pois é que tamén dependen un pouco o que queiran facer. Por exemplo, unha comunión, a última que fixen cobrenlle 150 euros. Non, me refiro de redes. E de redes, pois varíanche tamén un pouco. É que tamén dependen a cantidade de seguidores, de todo o que teñas que facer. Se tens que mellor crear máis contenido de vídeo, pois tamén levache máis traballo, non? Ti xa sabes que editar un vídeo non é o mesmo que sacar unha foto. Por iso pensei que tiñas como... Non teño tarifas, non teño paquetes. Nós, por exemplo, temos un servicio que é tanto para os clientes como para community managers neste caso, non? De, por exemplo, nós temos un medio de comunicación e temos espacios publicitarios. Entonces a nós temos un servicio e son como 3 fraccións. Vale, xa sei como queres decir. A máis básica son 3 publicacións ao mes que eu non creo contido, eu comparto o teu contido. Entendes? Entonces, ti ao mellor un cliente non pode decir, bueno, pois son 50 euros ao mes, o sea, 60 euros ao mes, e se son anual, son 50. E ao mellor un cliente di, pois eu, para min é moito. Pero, ao mellor ti como community, diste, bueno, pois collo os teus servicios para 3 clientes. Entonces é unha publicación ao mes para cada cliente. Xa te entendí. Entonces, o community é cliente noso tamén. Que pasa? Que non é cliente ao mellor para unha sola empresa. Claro. É un cliente e el reparte... Compra o paquete e reparte como queira. Claro, e reparte como queira. Simplemente, oi, compárteme isto, tal. E o que falamos son 3. Pero, a ver, ahora, de verdad, un story xa non tanto porque ao final tamén é o que máis che pide a xente. Xa non tanto na biografía ou tal, non, máis en stories. Entonces... bueno, pois nós temos eses 3 paquetes. O básico son esas 3 publicacións mensuales e despois hai o seguinte que xa nós creamos contido e o seguinte que xa é, pois claro, xa cando faz un evento así, que eu xa vou co personaje. Pero que che digo, pensei que tiñas ti, pois decir... Non teño paquetes. Eu todos os meus... Ou por fotos, ou por publicacións, ou por, pois, 10 horas ao mes. Ainda que depois lle metas algo máis, pero 10 horas ao mes para ti vale tanto, 20 horas vale tanto e 30 horas vale tanto. A verdad, podía o mellor que... Igual me iba mellor se fixera así, non? Pero non, todos os meus paquetes, bueno, os paquetes, todos os meus traballos son personalizados e según o que quera o cliente, pois despois de pois botarlle contas, mirar que son os requisitos que poden... Porque hai xente que non che ten redes, por exemplo. O que menos... O que menos lle cobro, pois son 150, e o que máis lle cobro, pois son 500, iso todo máis impostos, evidentemente. Son 500 máis impostos. E nada, pero tamén son ámbitos distintos, sabes? Non é o mesmo un ámbito político que un ámbito, pois, ao mellor, no sector Horeca, non? Que o que chaman a restaurantes, hoteles e tal. Pois non é o mesmo, non? É igual que non é igual, pois, un negocio local, é que tamén hai que ver que podes abarcar, que non podes abarcar. Ao final é que é moi amplio iso, non? De feito, hai xente que non ten nin redes. Un alcalde non moi lonxe lle roubaron a cuenta de Instagram fai relativamente pouco. Entonces, claro, hai moita xente que non sabe o que é a doble verificación, non sabe o que é ter a cuenta profesional ou non, o cheque azul, que eu non son nada partidario do cheque azul. Eu tampouco, pero ao final teño. Date outra visibilidade, non é que por telo vayas a viralizarte máis, non é que a Instagram vaya a regalar máis espacio, non, vas a regalar o mesmo. Pero, sin embargo, en canto a relación con institucións, con outros personaxes e tal, por exemplo, con David díxome que faloume porque tiña 1000 mensajes, non? E faloume porque mirou un cheque azul. Entón, e por iso me coñeceu a min, porque eu mandei un mensaje. Pero, hostia, 16 euros ao mes... Vale 16 euros ao mes, pero ao final telo que ver como que é unha parte, igual que ti pagas os teus autónomos, bueno, pago meu autónomos, pago tal, pois é outro gasto máis. Cousas máis importantes... Por suposto que sí. Non, me refiero a nivel para redes, o sea... programas, porque claro... E tamén estou pagando por moitos, porque ao final CapCut teño a versión Pro, a versión de pago.
Que máis? Lightroom, que co que edito eu as fotografías, teño versión de pago, non? A eso É que ao final... Sí, tens... E que che aporta CapCut ou Lightroom e que che aporta o cheque azul? Evidentemente, pero son herramientas distintas. Son ferramentas distintas. Igual que o cheque azul é máis como algo publicitario, é como algo máis publicitario, é como invertir en publicidade. Eso non naceu para eso. Non, naceu para verificar pois personajes de unha relevancia especial, non? Naceu como con esa idea. Pero bueno, ao final, como todo é negocio, non? Venderon ese cheque. Estamos de acordo, pero realmente eso era... Eso non marcaba que ti pagabas unha cuota. No, para min perdeu a esencia. Para min perdeu valor, o sea, eu non é tanto pola pasta, sino porque realmente non é o que realmente quería ser. Sí, entendo o que dices, pero bueno, hai que ter en conta que ti por ter o check teis unha certa visibilidade maior. É como se faz un anuncio no periódico. Ti por pagar e ter un anuncio no periódico teis unha visibilidade. Bueno, pois ti por pagar en Turregal tes unha visibilidade tamén. En que? Por pagar en Turregal. En Turregal. Pois iso é igual. Pero me refiero a eso, que é máis como a decepción de que tes o cheque azul porque eres alguén. Tes o cheque azul porque pagas. Ou tes o cheque azul porque, claro, hai moita xente que pensa que, hostia, ten o cheque azul e... Eso era. O cheque azul, calquera persona que era coñecida, que era famosa, claro, que tiñas certa repercusión, que salías en medios de comunicación, que tiñas notas de prensa ou que salías na televisión, pois entón, ti por demostrar, aparte tiñas que me mandarlle os enlaces, pois mira, eu salín en estas noticias, o tal. Correcto, entón tiñas, pois, iso va para quen lle valía, pois para futbolistas, xente, non, que fose coñecida, que fose famosa. Pero, de feito... Eu solicitei no seu día, eu tamén, no seu momento tamén. E dixeronme que tururú, non? Claro. Que, ainda que salían noticias, porque salí pois noticias en exposicións de fotografía, en que ganei concursos de fotografía, e todo iso, pero non, sin embargo, non era tan relevante para eles. No seu momento non, e de feito cando nos roubaron a cuenta, foi precisamente, si hubo un colega que teño que é unha historia, un colega turco que teño que é hacker. Pero ao final casi era o meu colega. Despois de 4 ou 5 meses, aí tira e afloxa, e ao final pretendía que hasta medio lle fixera publicidade de que era un hacker serio. Pero vamos de a que ver. si ti lle pagabas... Cuéntame esa historia porque me parece super curiosa. Pero ti pagaches en fulano, entón, te veches que pagar. Sí, para devolverse. Pedíame máis. Ao final, despois de 5 meses, porque o rollo non era... Cantos seguidores tiñas entón? 15.000 ou así. Eso foi en plena pandemia. Aparte, roubouma e tiña 2 contratos para empezar xa. Como que? 2 contratos que tiñas ti que fixeras para... Joder. Pillouche nun momento... E ao final a xente dixo non pasa nada. Se non é con esa cuenta, coa outra. Veña, tira para diante. E despois de 4 ou 5 meses, porque a duda non era... O sea, non era... va a meterme unha multa a 200 euros aí e tal. É que che mandaron un enlace que picaches nel, non? Era precisamente no cheque azul. Claro, que che dixeron, somos de Instagram e se mandaban... Eu sabía de sobra. Pero ese día estaba no ordenador, chegou un mensaje, así. E na comida falamos, non sei que, tal. Bueno, pois a ver si tal, guai. Sabes, o sea, foi desto que te pilla coa baixa guardia. Non é que non nos supera, é que me pillou... coa cabeza no outro lado. E nada, así que lle metín tal, xa me desapareceu todo. Hostia. E o rollo non era, me jode pagarlle pasta a esta xente. A mí sí me jodería moito. Sí, claro, pero valora. Xa. E o rollo era, pájolle, é un ladrón. Claro, pájolle, e non che asegura que xa devolva. Por eso el me decía despois, tú dile a la gente que yo soy de fiar. Sí, de fiar de carallo. Pues meses votamos, aí co rollo, pero que me comía, dixe, mira, pois ao final busquei unha arducia, pues bueno, 50.000, incluso unha chica, eu conozco unha chica que ela creo que nunca estuvo aquí, é chilena ou así, e o seu pai era de Vigo, e o seu pai morreu, e ela iría de Vigo, pon. E ela creo que nunca estuvo aquí, a súa nai sí, e a súa nai é de lá,
entonces coincideu, empezamos a falar e me falou a nai. Oye, mira, me dice, hija, que te pasó esto, no sé qué, tal. E ela traballaba para Facebook. Ajá. E empezou a traballar para Instagram, que eran a mesma empresa, pero son seccións diferentes. Por suposto, sí. Gracias a min. Sí. Gracias a intentar axudarme, a intentar remexer, e dixo, isto ni puto caso. 50.000 fórmulas, 50.000 movidas e ni puto caso. Entonces, un fotógrafo que tiña dúas cuentas e roubaronlle as dúas, un fotógrafo potente, creo que Castilla León ou por aí, dixo, mira, págoche pola primeira, pola máis básica, e se me devolves, págoche pola segunda. E tal. E eu busquei e lle dixe, mira aí, joder, non tendrás outras cuentas, porque la mía está moi bien, pero si tienes una con 100.000, ¿sabes? Non tendrás así alguna cuenta e tal. E me mandou. E era unha chica alemana, así con tatuajes e con tal. E eu, non, joder, pero... Bueno, si lle dixe, dame a miña cuenta, faime unha rebaixiña, joder. E non sei, me pedía 200 ou máis. Non era moita cousa, non era o habitual que che piden moito e aínda por riba en bitcoins, era en pasta e non sei se eran 200 ou así. Xe, faime unha rebaixiña e che comprou outra. O sea, ti dame a miña e eu che compro unha que teñas por aí. De feito, desa época roubaron a Carlos Blanco tamén, que tiña 40.000 e el xa, que lle empolou o Instagram. Non lle fai falta, sabes? Entonces, conseguín a miña e nada, tamén cousa dun minuto. 100, había un rollo que era por Western Union ou non sei que. E tiña eu algo mal que estaba facendo, entón fallaba. E ao final foi tal, en medio minuto xa tiña a miña cuenta. Hostia. E depois boteille a disculpa de que dixen, joder, pero esa é alemana ou algo así, eu quero alguén de por aquí, joder, alguén que teña... Claro, a de Carlos Blanco mesmo. Mira, non terás a de Carlos Blanco, porque eu me levo moi ben co fillo, e si, mira, teño aquí un que a ver se foi o mesmo, que vos la roubou a vos e tal. E ao final boteille a disculpa de que a mí me interesaba algo máis de España, de Galicia, e entonces eu quedei coa miña e gastei 100 pavos e tal. E dentro do que cabe non tuvo moito mal. Pero, tío, ainda despois seguíamos falando por WhatsApp, era repartidor ou non sei que, e aos ratos libres jodía as cuentas aos demais. Joder. E seguro que ganaba máis que de repartido. En Turquía, sobre todo. Si, que xa chigo, a xente que eu coñezo, que a mí hasta me tocou un hacker dos pobres, joder. Vaya tela. Non me tocou un 1.000 pavos. Eu algunha vez axudei a recuperar algún cliente ou algún amigo. Instagram nin puto caso. Axudei a recuperar algunha, pero non pagando, eu de outras formas, o sea, sí, pero eu nin Guardia Civil, nin escribindo. Sí, pois eu escribindo conseguín contas. Se me intentou axudar. Sí, a de Facebook. Unha que traballaba ali, joder, que... Pois eu dúas foi póndome en contacto con eles, menténdolle... Bueno, eran perfiles de personas que sí que tiñan... No meu caso igual estaría máis complicado, porque eu non suelo subir, non suelo aparecer eu no meu perfil, non? Pero personas que sí que tiñan as súas contas, a súa cara... E eu tamén, pero... A súa cara, pois puxémonos en contacto con... Cando foi eso? Porque eu creo que despois de min... Hai un par de anos. Claro, despois de min... Algo fixeron. E de feito, unha das cousas que che manden... 2 días ou 3 se conseguen a conta. Pois eu botei meses. 2 días e 3. Eu botei meses, máis que nada a dúda de... Pájolle e... Xa, é que iso, claro... E ao final xo fixen por desesperación. Mira, que me dá igual. Si non, o que podes facer é nada, podías pasar dela, abrir unha nova e decir aos teus seguidores que... Sí, pero non... Que tal... A ver, perderás a moitos polo camiño, pero que sei. Pero que o rollo non era os seguidores, o rollo era os que me chaman. Porque moita xente que me chama non controlan máis alá dos seguidores que ven ali. Entendes? Hai outra xente, porque de feito nós, nas estadísticas, non temos unhas... Seguramente ti tes unhas estadísticas que cagan e mexen por nós. Sí, porque nós non... O noso público... É xente pola edad e por tal, non saben que se lle dan o aguardar ou se lle dan... É moi importante para el, para nós e para todos os creadores que vos, antes era que se os me gustas, que se os comentarios. Mira, o algoritmo que está cambiando cada 2x3, ahora o que máis valora
e con eso fai que as nosas publicacións se vexan máis é que vos lle dedes o retweet. O segundo, guardar esa publicación, porque a mellor nese momento non tes tempo e agardas, no, pero por orden. Os envíos, se eu che envío a ti esa publicación, quere decir que para a ver se entendedes un pouco o concepto de por que cada cousa. Primeiro, o retweet. Con ese retweet, esa publicación que fixo el aparece na miña biografía. Eso quere decir, bueno, aparece os teus seguidores. Nos retweets, pero aparece na túa biografía. O segundo, o de guardar, eso é que ti valoras eso e o queres guardar. O de compartir, a mí me pareceu interesante, me pareceu gracioso e cho envío a ti. Comentarios, bueno, non vale un corazón, non, ten que ser 4 palabras ou máis e que teñan como un contexto de non vale coche, camión, bicicleta e moto, non, ten que ser como agora xa aí funciona moito, entonces eles teñen que entender que esas 4 palabras ou máis forman unha frase normal e corriente. E os likes axudan. Todo o que fagades é bo para nós. Ao final o que se mide é a retención que esa persona, esa conta, esa foto, ese reel sea capaz de crear na persona que está vendo. Entonces, é moi importante que te olvidaches aí, sobre todo nos reels, a retención os 3 primeiros segundos. Sí, sí. Os 3 primeiros segundos, se tes unha retención maior do 50 e algo por cento, é unha maravilla. Sí. Entón, non é o mesmo ter un 39%, un 40% que ter un 50 ou un 60. Entón, nos 3 primeiros segundos é o ideal. Moito é culpa nosa. Porque, sobre todo nós, non a mellor arrancamos sempre igual ou porque hai xente que che a técnica, non? De, bueno, bebes un pouco de ajo ou de repente metes algo na boca como para que a persona espere a que acabes de beber ou non podes abusar desas cousas. E nós somos moi naturales e sale como sale. Pero si vos queredes apoiar o noso traballo, que algún día ao mellor ti controlas máis deso de págame un café e tal, e falamos agora se queres o que controles, se queredes axudar, que creedes que o noso traballo é interesante, compartideo, gardadeo, facedes ese retweet, comentade, dadelle me gusta, porque senón a aplicación penalízanos. Podemos facer un traballo maravilloso, se a aplicación te penaliza, non valeu de nada. E non é que queiramos máis protagonismo, o que queremos é que o noso mensaxe, sí, o noso... que o que fagamos se vexa. Porque tamén dá moito coraxe, non? Que moitas veces, seguro que te ten pasado moitas veces, que fas un vídeo super currado, que botas horas facendo, súbelo e non che vai a ningún lado. Non só son as horas pero de facelo, outras veces subes unha... Eu agora que estou con Ferrolterra, boto un día enteiro para recorrer un ayuntamiento. Claro, subes o vídeo, levas un chollo, xa despois, en postproducción tamén e todo. E tal, claro. E subes o vídeo e non chega a ningún lado. E a veces subes un vídeo chorra, facendo cualquier tontería, e non nin o editas, e o subes tal cual, e ese vídeo ten miles e miles e miles de reproduccións. E dices, vale, pero onde está... Eu limítome a facer o que me gusta. Tamén che digo unha cousa, quen che diga que ten a fórmula secreta para chegar a Instagram e tal, está che mintindo. A mí estes gurús... Isto non hai unha fórmula secreta. Isto porque o que sabes hoxe, mañá ven como se chama e cambia todo e xa non valeu de nada. Entonces isto é ir constantemente probando, queren que estemos moitas horas nas aplicacións. De feito, non sei se che pasa a ti, pero a min agora algún vídeo un pouco grande, nin en YouTube, nin en Instagram, me suben se non teño a aplicación aberta. Teño que estar aí... xa sei, sí, é verdad. Sabes, que non lle faga caso, doulle aí. Xa, para que non se apaga a pantalla. Volvo a dar aí. Se non cancelas, non? Diceche, error e tal, tens que volver a empezar. E do tema ese de... Sí. De invítame un café e eso. Creo que se están facendo xa ahora suscriptores en Instagram, ou o rollo este de págame un café. Hai xente que ten para facerse suscriptores. Eu non teño porque... Eu non controlo... eu non das contas que teño, ninguna para que se fagan suscriptores. Se sabes, hasme de comentar, ¿no? Pero de facerse suscriptor, eu ao principio, cando saliu... Porque antes do de suscriptores non había tal cousa, non? E de repente saliu como que, bueno, a xente podese suscribir, entón ti, que a xente que se suscribe ao teu canal, ou que sexa, como... Ten un contido máis exclusivo. Ti podes publicar cousas solo para esa xente, non? É como se tuviéramos unha página azul, pero en Instagram.
pero sexo, disculpade, non creo que merezca a pena que paguedes polas meñas fotos íntimas. Bueno, mellor en OnlyFans tes tamén o teu público, José? Eu sempre estou a punto de facer un perfil de OnlyFans. Pero de peso ou de que? O mismo que fago en Turbegal, pero porque realmente é que se pervirteu. OnlyFans era para eso. Para subir contido que non subías nas outras redes. Pero ao final subes aí, ou que se sube. Pero eu, por cachondeo, non sei se estes vídeos os acabarei subindo OnlyFans. Parece mentira, despois que Pedro Tui vai a salir en OnlyFans, hostia. Pois, a ver, ao final o tema de suscripción se proveino non reporta nada, porque ti estás disposto... E o do café, eso... Eso non o provei, a verdade. Pero o de suscripción, saliu cando foi que empezaron a apostar por iso. A ti pagabanche 3 euros, pero a persona que se suscribía só tiña que pagar 0,99. Eran 0,99 ou 2,99 o que chegaban a ti. O sea, como que a metá sufragaba o Instagram, non? Pero a mí só se me apuntou unha persona e dixen, mira, para facer un puto ridículo elimino todo. Eliminei e dixen, mira, ni suscripcións ni nada, total, subo o que quero. Que pasa? Que eu no apartado de suscripción, que facía? Pois un trato máis personalizado. Si alguén quería, pois, que fixera unha guía de Galicia ou que sea, de algún sitio que visitaba da zona, pois facía a guía. É como que vendía os meus servicios, non? Eu o Galician Traveler, o sea, o José Turbegal, acabou sendo a Galician Traveler e é, pois eso, é como un trainer, un recomendador de viaxes para esas experiencias como máis tal. Xa. Seguramente en Estados Unidos sería un puto crack e hasta o mellor podría ter un programa na televisión como o dos cans. Xa. Pero aquí en España, en Galicia, tal. Como é. Entonces, bueno, eu conozco moitas cousas que non salen nas guías. A mí pásame igual. E non só onde comer ou onde tal, sino realmente cousas para ver. E aparte, por exemplo, eu agora me está pasando co do Ortegal, en como chegar aos sitios. Non lle fajas caso a Google, sabes? Pero se eu xa perdín o tempo subindo polos montes e meténdome en recunches, aproveitas o meu conocimiento, pagas unha pequena cuota e eu che dixo, mira, non vayas por donde pon aí, buscas esta ubicación en Google e depois colles un poquinho máis para baixo e xa aí, sabes? Porque menudas pateadas. A min pásame sempre tamén. Menudas pateadas. Sobre todo antes, facía moito I+D, como lle chamaba eu, que era coller, sabes moitas veces como iso xa é truco de bestial, iso, bueno, cuidado, este vídeo unha que vai durar. Hora corta, esta suscripción. Igual que os de Instagram, xa marcharon, ahora quedades os de YouTube e cortamos e ahora queda os da suscripción. Mira, vouche contar un truquiño. Eu para encontrar sitios que non aparecían en guías, collía o mapa topográfico, como pode ser IGN, bueno, mapas do IGN, non sei se os coñeces, que ten as curvas de nivel, ten as cotas, non? O que fixo son mapas do estado. Fontán, Domingo Fontán. Non sei quen é. Foi o que fixo o mapa de Galicia. Botou 50 anos en burro por aí. No, pero os mapas topográficos son mapas que che marcan realmente como é o terreno. O mapa Google Maps podes velo a visión satélite, podes velo a visión de mapa que aparece pouca información, non? Sí. As calles prácticamente, as carreteras e nada máis. E logo hai outros mapas que son mapas topográficos que veñen moi cargados de información. Entón, aparecenche por símbolos, pois aparecenche por ríos, aparecenche fontes, e aparecenche curvas de desnivel, por exemplo. Entón, que pasa? Que ti cando xuntas as curvas de desnivel queren decir que cando están moi xuntas queren decir que pasas de... hai moito desnivel en poucos metros. Deixamos isto, veño unha publicidade. Pero mira, as curvas de nivel, que cando hai están todas moi xuntas, hai moito desnivel en poucos metros. Se aí pasa un río polo medio, sabes que hai unha cascada. Xa. Entón, eu atopei moitas cascadas, por exemplo, aplicando iso. Así. Miras, moito desnivel, pasa un río polo medio e dices ti, hostia, aquí ten que haber algo. E vas a explorar, efectivamente hai unha cascada. Eu vou dicir, e se ti os conoces, bueno, ahora desgraciadamente falleceu Alberto, pero para min é un placer conocelos. Galicia máxica, dices ti. Ahora Alberto non está María sola, pero para min son a Wikipedia, Galicia máxica. Galicia máxica. Para min sigue a Galicia máxica e a Radio Galega
son as mellores, as máis fontes, as mellores fontes de información que eu teño. Ajá, a Radio Galega non me coñecía. Galicia Máxica sí, Seseixa tamén que era, non? Tamén a sigo. A verdade que contido bestial, o sea, o que les coñecían, eu creo que hai pouca xente que coñece, non? Sí, non? Está claro. Sabes o que me parecía a min que lle faltaba un pouquiño? En calidade fotográfica. Sabes? Pues, en plan, Alberto, dáballe ben, Dáballe ben, pero sabes, non son o mellor esas contas que sigues tamén por fotografía, non? É que como que o seu nicho era de Galicia e tal, para a xente que queríamos descubrirse, que tamén os seguíamos, pero faltábame aí, como hai veces como que me faltaba, pero é como non? si o mellor... Pero sí que é espectacular eles si foron unha vez, porque si ti miras todo o seu blog, hai sitios que ao mellor non volveron máis. Claro. E ao mellor hai sitios que non volveron máis, e sacaron a foto como as primeiras que sacabas ti. Xa. E como non volveron... É así, iso pasaba tamén. E como non volveron, entonces non teñen ese review de decir, volvemos... Claro. Porque incluso descubrimos algo máis que na primeira visita non descubríramos e te sacamos unhas fotazas. E tamén cambia, sobre todo en Galicia. Non é mismo visitar un lugar en diciembre que visitarlo en maio, que visitarlo... Pero sí, é verdad que tamén eu fun a sitios nas primeiras veces, teño uns truños de foto, e agora, se fora o mesmo sitio, sacaría outras... Moito que eu realmente no deles... Eu sí que coñecín a Alberto personalmente. Eu non tuve a sorte. Non moito, porque non se prodigan moito, pero sí que coñecín a Alberto e a Seseixa personalmente e os considero, bueno, os meus maiores guías neste mundo. Sí, é que niso son referentes, Entonces, cada un ten o seu nicho e entendo, porque xa chego, teño visto fotazas de Alberto, entonces entendo que non volveron máis, porque... Sí, condicións da vida, aparte que Galicia é unha comunidade pequena comparada con moitas que temos na península, pero aquí hai mil lugares. Eu ando por toda Galicia, eu levo ahora mismo no vidrio 200 e pico concellos. A mí me resulta moi fácil volver aos sitios. Lévame un día contigo. E como me contratan... Lévame algún día contigo. E como me contratan para eventos e moitas veces repiten... Claro. Tamén aí xa vas. Entonces é moi fácil que recorra... Aproveitas de paso que estás nun entonces, lado. Teño, porque eu vexo fotos con filtros de tal, Dios mío. Claro, pero a mellor, imagínate, cando empezaron os Android e que querías que lucira un pouco máis e lle metías os filtros que agora dan vergüenza ajena. A mí filtros non me gusta. E diste, bueno, pues habrá que volver. Claro, ti ao mellor eu teño un álbum de Foz e hai fotos que foron evolucionando conmigo. É que iso é moi bonito. Ao mellor hai fotos que son repetidas, pero notas o cambio de móvil, notas a vista do fotógrafo que mellorou. Melloras. Entonces, avanzas, ao final claro, todos evolucionamos. Eu creo que a eles, si ese o punto flaco, xa está super perdonado. Porque, non digo que sea o punto flaco como que en plan de, por iso non merece a pena, non, merece muitísimo a pena, o sea, para mí son referentes, son buque insignia. Eu non salgo da casa sin mirar Galicia Máxica. É que son super, que así, o sea, foron a parte pioneiros nunha época onde iso non se postulaba para nada, ahora hai moitos influencers. Galicia Mola, Galicia Máxica, Turbegal e bloggers. Sabes? E algún outro me quedará por atrás, pero os bloggers de viaxes e bloggers gastronómicos moitos, pero así tal, no seu momento non me vou poñer Alberto Rivas, por supuesto, non me vou poñer no top 3, pondreime no top 20, pero éramos os que éramos. Pensa que eu empecé no 2011. Eu empecé máis tarde. Entendo. Eu en redes non sei cando empezaría, pero Estados Unidos estuve no 17 e a partir de aí foi que non me empezou a interesar aprender fotografía e como empecé a aprender, quería mostrar. Pois eu empecé no 2011. Entonces, claro, hai fotos de 2011. Claro. Feitas con un móvil do 2011. Nin o fotógrafo, nin o móvil era o mesmo. Entonces... É verdad, iso tamén pasa. Entonces, claro, eu teño álbumes de concellos ou de festa do 2011 e non é igual que o que hai agora, que necesitan unha review. Por suposto, José, iso é así. Bueno, pois lo dejamos aquí. Creo que foi extensa a cousa. Home, eu non sei realmente co resto da xente canto tempo votas, pero comigo, a verdad... O que máis votara, un pouco máis. Non...
creo que con te antuvera precisamente moito tamén fora con Andrea daqui de que é gestora de eventos. Ajá, sí. E creo que tamén votáramos hora e algo. A ver, é que a min a verdad, eu estando a gusto, como estou aquí, eu podo che votar todo o día, dándome de comer. Hoxe estabas nervioso que xa non sabías se vir. Nervioso non estaba. Pero eu entendo que para min isto, eu non me acordo de que está. O sea, eu non sei nin que está, sabes, non é habitual. E eu, como non é estar sempre mirando a cámara, xa. Pois entonces... A ver, eu como che dicía que non entrei, non, claro, eu habitualmente non suelo exporme eu diante da cámara, senón que estou máis ben a un... Non, paso eu máis un segundo plano e cedo todo o protagonismo aos sitios os que vou. Sí, pero entende que tamén temos entón, esa curiosidade. De quen é, non? Quen está, como é. De que fai na súa vida, de... Joder, eu que te conozco, fai canto que empezamos a falar. Sí, fai moito. Fai bastante tempo, fai anos xa, pero nunca coincidiríamos tampouco. E sin embargo, no, pero xa non coincidir, sin embargo, non sei que non sabía ahora mismo que eras community, non sei o que de que traballabas antes, si traballabas, ou mellor xa empezaste na vida laboral sendo community, non sei cantos anos tes, mira, levamos unha hora falando, e ainda non sei cantos anos tes. Cantos crees que teño? Consérvame novo, Sí? Sí. Non sei, 30. 37. Aparento 30. Aparento 30. Teño 37 eu teño 29, o sea que... Andamos aí, somos da mesma quinta. Somos da mesma quinta. Pois o tema é eso, non? Un pouco... Isto non pretende ser... No, solo vamos a traer gente famosa. No. Xente do común, pero que ten cousas que contar, que ti eres famoso no teu ámbito, eres respetado, eres conocido. Entonces, temos esa curiosidade... Quen hai detrás? E a mí me gusta moito poder disfrutalo para min, porque xa chigo antes que nada o fago para min, pero bueno, creamos este espacio así tipo furanchil para poder facelo, non? Evidentemente empezamos cos heredeiros e tendremos xente importante, pero claro, condiciona moito que aínda non se move. É unha caravana, pero aínda non se move. Entonces, no día que se mova, seremos nós os que recorramos, porque de feito o proxecto este naceu de querer recorrer durante un ano todos os concellos de Galicia. Carai, pois xa tes que moverte, 313 concellos. Nos sobran días, Sí, xa, pero tampouco moitos, 313 concellos, 365 días. Nos sobran días. Temos 2 meses de vacacións. Pero a idea sería esa, porque non me digas, non é o teu caso, tampouco é o meu, pero a mí si me levou a pensar, eu vou por aí e o Grove, todo o mundo conoce o Grove, todo o mundo estuvo algunha vez. Non todos, pero un 90%. Claro, pero ti eres, e non é comparativo, o Irixo. Donde queda o Irixo? Que hai no Irixo? Que comen? De que viven? Sabes? Entonces eu creo que hai un agravio comparativo con esa Galicia desconocida e eu creo que polo menos un día ao ano deberían aparecer nos medios non por un suceso, porque normalmente eses concellos cando salen nos medios é por algo malo. Sí, porque pasou algo. Por algo bolo tamén, pero máis por algo malo. Sí. Un accidente, unha morte... E non é porque non teñan cousas que mostrar, No. Pero eu conocía e levei unha grata sorpresa con ahora me ha de salir Mañón. Non coñezo. Flipei con Mañón, Buah. Flipei con Mañón. Aparte que é super estreitiño, moi largo, chega desde a costa, desde Estaca de Bares hasta as Pontes, é moi larguísimo. E é todo casi, eu de feito hasta lle cambiaría o nombre. Eu non lle chamaría Mañón, eu chamaría lle Sor, porque é todo o río Sor, sabes? É todo, de feito remata, sabes onde se divide a provincia de Lugo coa Coruña? Sí. Que son 3 pontes, que o ponte de pasear é espectacular, é antigo, e depois hai a ponte dos coches, a ponte nova, e a ponte do tren. Bueno, pois divides aí. E todo o concello é así, hasta que chega as Pontes, é todo polo río arriba. Anda. Bueno, espectacular, alucinei con Mañón. E home, está o Barqueiro, que o Barqueiro solo xa luce. Habrá que ir a coñecer Mañón. De Bares e tal, pero sitios que conoces e distes, de aquí pouco vou sacar. Me cago en diola, Costoume traballo escoller que poñer e que non, porque claro, xa non estou facendo vídeos de un concello en minuto e medio. No, me niego. Instagram me dice que non se va a ver, me la suda. No,
quero facer un pouco as cousas, parte de música con fotos e con vídeos, parte contando algo, e 5 minutos, pois 5 minutos. Non busco a visibilidade, busco o conocimiento. E por eso levamos aquí hora e pico. É así. Bueno, Pedro Tui e, bueno, un servidor. Xa cho dixen. Veña, saúdos, chao. Bueno, pois, moitas gracias. Nada, gracias a ti Prestouche. tamén. Xa levamos aquí un bo rato, A mí pasamos tempo,